En teoría un punto que non vos vale nin para moito a vos, nin para moito a Coruxo, non? Sí, bueno, é un punto, bueno, que te deixa así un pouco, bueno, descolocado, pero bueno, creo que seguramente foi o máis xusto, non? Eles, na primeira parte creo que nos apretaron ben, sorprenderon un pouco co planteamiento, vale, metendo dous dianteiros e xogando un poquinho máis directo do que veñen facendo. A partir de coller o segundo balón e si que en campo contrario si que intentaron xogar algo máis e costounos un pouco adaptarnos a eso, adaptarnos un pouco ao campo. Despois creo que estivemos un pouco mellor, que non pasamos moitos apuros e bueno, o partido final foi un querer e non poder, non? Hoxe non estivemos finos seguramente co balón, pero bueno, creo que o equipo dentro deso competiu ben, que puxolle o que había que poñerlle neste campo, agarrouse o partido, bueno, e ao final pois o resultado de 0-0. Eu creo que fixedes de máis a menos na primeira parte e o Coruxo curiosamente ao revés, sí, de menos a máis. Sí, hai que darlle, creo que saímos ben o partido, pero bueno, hai que darlle mérito ao Coruxo que o que fixo as cousas ben, apretounos ben. Eu xa o decía na previa que a miña clasificación non me dicía nada, é máis, parecíame enganosa, porque me parece un bo equipo que ten que seguir traballando como está facendo para irse para arriba. E no descanso buscaches a opción de meter a Josiño no campo, supone que para ter o balón, non? Sí, máis ou menos. Detectamos sobre todo na primeira parte que o equipo se facía demasiado longo, porque queríamos correr, queríamos atacar os espacios, bueno, eles a verdade que nos tenían ben estudiados, que eran capaces de cortarnos estas accións, e bueno, intentamos meter a Josiño para xerar superioridades por dentro, ter máis o balón e bueno, intentar atacar de outra maneira. Creo que sí que fomos capaces de ter un poquinho o balón, pero bueno, tampouco tivemos a profundidade, salvo quero recordar unha ou dos ocasións, non tuvimos a profundidade necesaria para poder levarnos o partido. Sí, que é a única ocasión boa que tivese en alguna parte foi a balón parado, non? Sí, a balón parado recordo unha de Escudero, un balón cruzado, un tiro, bueno, que según me dice él que era un tiro, unha ocasión franca, non, para poder facer gol, pero bueno, xa che digo, o importante é que creo que o equipo competiu ben, que temos evidentemente moitas cosas que mellorar, que seguimos en perder, e bueno, cabeza arriba, seguir entrenando como estamos facendo e afrontar o seguinte partido con ilusión. Eso che, seguides invictos, despois de 10 jornadas, 4 victorias e 6 empates, o balance... Sí, home, evidentemente o balance é positivo, evidentemente sempre podes mellorar, pero bueno, hai que ser conscientes do que somos, temos que seguir traballando con moita humildade, con moita ilusión e sobre todo con a intensidade que estamos facendo. E agora se malla que o vindeiro domingo partidazo en San Lázaro. Sí, chega o líder. Sí, chega o líder, un equipo que está facendo moitas cosas ben, e xa che digo, nosotros en San Lázaro temos que intentar facernos fortes, e la verdade, eso espero que sea un partidazo e que gañemos nós e que seamos mellores. Non sei se deu tempo para o partido do Guadalajara? Non pude velo, sí que, bueno, ao largo das semanas sí que vou vendo partidos, e ao Darbe sí que xa o vin 2 ou 3 veces, e bueno, quero ver o partido contra Pontevedra e a partir de aí desarrollar un plan de partido e afrontar o partido con as máximas garantías. Sorprendente este equipo? Sí, bueno, esos son as dinámicas, non? As dinámicas, o Darbe está unha dinámica positiva, como tamén podemos estar nos, bueno, oxalá, o que dicía antes, ojalá vea un partido, se vesa un partido moi bonito e ojalá ganemos nos, claro. A nivel defensivo, por segunda semana consecutiva, unha das tarefas pendentes, volves a deixar a portería cero. Supoño que nese aspecto marcharás contento. Sí, portería cero, sí. Va un pouco hilado co que dicía antes de que o equipo creo que compite ben. Sabíamos que íbamos a sufrir, pero bueno, agarrouse o partido, portería cero, que era importante para nós, porque foron, creo, as dos únicas ocasións nas que fomos capaces de conseguilo. Xa che digo, temos que seguir traballando para as ocasións que vamos facendo materializalas. E para a semana baixa de Pablo Antas, tocará refacer o equipo? Sí, toca refacer. Bueno, Pablo Antas é un xogador moi importante para nós, pero bueno, o que digo sempre, estamos 21 xogadores na primeira plantilla, Pablo Antas non van poder estar, seguro que hai un compañero que o fai, polo menos vai poñer as mesmas ganas, e intentaremos axudalo entre todos para que o faga polo menos igual.